Ola, chámome Sandra e hoxe vou falar sobre este libro, titulado Aventuras de Arthur Gordon Pym. Primeiro vou falar un pouco sobre o seu autor, e dicir que Edgar Allan Poe foi un escritor, poeta, crítico e periodista romántico estadounidense. Foi renovador da novela gótica, recordado polos seus contos de terror. Este libro trata sobre unha viaxe que realiza Arthur aos mares do sur, en 1827. Esta viaxe está chea de aventuras e desgrazas, como poden ser tempestades, naufraxios, matanzas, saqueos, canibalismo, sufrimento por culpa da fame, etc. Eu, personalmente, este libro recoméndollo a esa xente que lle gusta ler novela gótica, sobre un mundo perdido, sobre aventuras no mar, etc. Porque estou certa e segura que para esa xente este sería un libro maravilloso. E, bueno, ata aquí o meu booktuber e grazas.